Costa para fundamentalmente prohibir las técnicas de extracción mineras en base o cianuro. Cuestión que ya se debatió aquí en otras ocasiones. Yo quería comenzar por amosar dos cartaces que aparecen en la página web de Edgewater Corporation sobre el proyecto minero de Corcoesto. Nas que non é que venda o proxecto mineiro de Corcoesto, sino que vende para os inversores o que aquí aparece que é Malpica Tui Belt, a faixa que hai de ouro de Malpica a Tui, aos seus inversores, e ofrece a oportunidade de invertir porque Corcoesto, a partir de Corcoesto, a expansión por toda a faixa deste cinturón pode traer rendabilidade engadida. Eso está na página web. De todos xeitos, o que este recurso natural evidentemente será unha chamada para este tipo de empresas estranxeiras sempre que as condicións de precio de ouro sexan aceptables e propicien a rentabilidade, e achegaranse, por lo tanto, este tipo de empresas para tentar explotar este recurso si o, as condicións así o fixesen posible. E a rendabilidade para estas empresas dependen basicamente do precio do ouro nos mercados mundiais, precio que é moi variable e que pode cambiar dun día para outro, e dos custes de producción que a extracción conleve. É evidente que xa non é posible extraer ouro como se extraía en determinados momentos cunha pureza determinada e, por decirlo así, con pepitas, sino que hai unha concentración moi pequena e, por tanto, hai que utilizar técnicas como a extracción por a lixiviación a base de cianuro. A rapidez da extracción tamén é importante, posto que, como o precio do ouro pode cambiar dun momento a outro, tanto máis rápido se extrae o ouro, maiormente se pode garantizar a rentabilidade desta inversión. Por estas dúas circunstancias, por que máis barato e por que máis rápido, as empresas mineiras o que propoñen é a extracción a ceo aberto e a extracción con cianuro, por ser máis barato e máis rápido. O cianuro é unha sustancia moi perigosa para o medio ambiente, moi perigosa para os recursos hídricos e para a saúde humana. E ademais, o modelo extractivista que proponen estas empresas é un modelo que nós non queremos para o futuro deste país. Nós non queremos ningún modelo que este sustentado na destrucción medioambiental, na destrucción dos valores patrimoniais, na destrucción da agricultura local. E este modelo, o do cianuro, da extracción de ouro en base a cianuro, é un modelo destructivo para todos estes aspectos. É un modelo de economía especulativa que non senta bases para o futuro deste país. É moi destructivo, como xa decía, e nin siquiera é un sector que cree moito emprego, como despois demostraré que consta na resolución do Parlamento Europeo. E ademais, nos afirmamos que só é negocio na medida en que se apropien de xeito moi barato ou gratis de recursos naturais que son de todos, e en cambio traspasen todos os costes á sociedade. É dicir, que extraian, como proponían en Corcoesto, en 10 anos toda a riqueza que se agocha dentro da terra en Corcoesto, é que o pasivo ambiental que nos vai quedar ali en forma de balsa, de lixiviados e de residuos para 100 anos, con posibilidades de que ocorra un accidente e o control subseguinte corra a cargo da poboación, que a contaminación que ocorra corra a cargo da ciudadanía en base aos seus impostos, etcétera, etcétera. Si estas empresas corresen cos gastos que conleva estes pasivos ambientais e cumprisen todas as normativas ambientais, non sería negocio. Como di a resolución do Parlamento Europeo, hai que relembrar, ainda que xa dixemos moitas veces, que, por exemplo, nun proxecto de lixiviación, de extracción por lixiviación cianurada, como é de Corcoesto, en Corcoesto propoñían unha balsa de lixiviados que quedaría para os próximos 100 anos como un perigo que pendería sobre a comarca, que para entender, se collemos un estadio como do Real Madrid, multiplicámoslo por 10 veces eso que quedaría ali para o futuro en Corcoesto, non? E a resolución do Parlamento Europeo di que a ocorrencia dun accidente é cuestión de tempo, e di tamén que nos últimos 25 anos houve 30 accidentes
30 accidentes graves de rotura deste tipo de balsas. E aquí non hai que irse moi longe. Aquí temos a balsa de Monteneme, unha balsa que é moitísimo máis pequena que esa, 100 veces máis pequena que a balsa que había en Corcoesto. Ben, pois con todas as garantías que dix que había aquí, ambientais e de control, esa balsa un día que choveu moito, reventou, e por pouco non hai unha traxedia humana en unha rasa con dous lugares que quedaban ladeira abaixo. E iso ocorreu este ano neste país. E a empresa que explotaba Monteneme aínda está por ver que vai a ter que pagar ningún euro por, este, por os danos producidos por este accidente, non? E, como decía, no ano 2010, no Parlamento Europeo, aprobouse unha resolución para prohibir este tipo de técnicas, e que decía, só por lembrar, que o cianuro é unha sustancia química altamente tóxica utilizada na minería do ouro, e que no anexo 8º da Directiva Marco sobre Políticas de Agua está clasificado como un dos principais contaminantes, e que pode ter un impacto catastrófico e irreversible no medio ambiente e na saúde humana, e por ende na diversidade biolóxica. Tamén di, como decía antes, que nos últimos 25 anos registramos en todo o mundo máis de 30 accidentes importantes relacionados co vertido de cianuro, e que non existe ninguna garantía real para que non volva a producirse un accidente semellante, especialmente tendo en conta o incremento das condicións meteorológicas extremas, non? Tamén di, considera esta resolución que a minería que utiliza cianuro crea pouco emprego, e só por un período de entre 8 e 16 anos, pero pode provocar enormes danos ecolóxicos, transfronteirizos e, por general, non son compensados polas empresas explotadoras responsables que soben desaparecer ou ir a quiebra, senón polo Estado afectado, é dicir, polos contribuintes, é dicir, que pagamos nos as desfeitas. Considera, ademais, que para extraer unha tonelada de menas de baixa calidade para producir 2 gramos de ouro, o que xenera unha enorme cantidade de residuos mineiros nas zonas de extracción, mentras que entre un 25 e 50% do ouro se queda finalmente na pila de residuos, considerando, ademais, que os proxectos mineiros a gran escala emplean cianuro, utilizan varios millóns de kilogramos de cianuro de sodio o ano, e que nun fallo no seu transporte e almacenamento pode ter consecuencias catastróficas. Para extraer un kilo de ouro en Corcoesto se necesitaban 128 de cianuro. Ademais, considera que existen alternativas ao uso de cianuro a minería, pero máis caras para as empresas, claro. E, en base a todo isto, piden a prohibición das técnicas en base a cianuro. E en base a isto, e en base a que nos creemos que hai que cimentar o futuro sobre a preservación dos nosos valores ambientais, agroforestais, culturais, patrimoniais, para cimentalo nas actividades productivas para as persoas e non sobre as actividades especulativas para os mercados, pedimos o apoio de todos os grupos para esta proposta de modificación da lei que pide fundamentalmente a prohibición das técnicas de cianuro e a mellora das garantías dos seguros para a posibilidade de que ocorran accidentes. Esperamos que cando menos se nos apoie para que se teña tomada en consideración esta proposición de modificación da Lei da Minería de Galicia. Nada máis, e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.